Bos días. Bos días. Ei, Dosinda, sei que hoxe non queres carbón. Pois... Déixame unhas pedriñas e tes que xa chas pagarei mañán. Onte Manuel voltou sin traballo. Ti xa sabes como é a cousa. Pero de seguro que mañán vai ao xornal a casa dos Rois. Dígoche que este traballo meu cada día está máis difícil. E non é milagro que o teu manano non encontre traballo. Non hai para ninguén. Que Deus cho pague, Fuquiño. Xa verei por aquí, Dosinda. Hasta mañán logo. Ei, Fuco, pasarás por un casual polo Pazo. Pois sí, hei de levar un pouco. Entón, levaríelle esta carta a don Ramón? E se hai que levar, lévase. Que a mí non me costa traballo. Venme ben, que me levo demos e tiña gana de rubir a estraló en riba. Xa me flosean as pernas, e cada día tírame máis a costa. E por riba, caburre ista de remolque. Ai, é a caña, é a caña. Ei, señora Rosa, queire algo hoxe? Xa vai. Hoxe non, Fuquiño, pero mañán traime algún si podes. Penso que poderei pagarcho. E logo como non hai poder. Dei que mañán. Sei que levas presa. Levo, marica, que teño que lle dar unha carta a don Ramón. De seguro que o amo non che ten tanta presa por recibilas. Haxe de ser dun deses que lle están rapiñando a casa. Rapiñaron os franceses cando estiveron aquí. E ese reloj? Este reloj era do avó do meu pai. Tenlle máis de 100 anos. Unha xoia. Cóstame traballo deixalo ir. Val 5 pesos. Non pode ser. Daríallo en 40 pesos. 5. Que pasou, Fuco? O curro deu-me esta carta para vostede. Ben. Mandarei unha camioneta para recoller o resto das cousas. O diñeiro ingresareino no banco seu nome. Como vostede queira. Gostaríame ver os retablos da capela da familia. Iso é saco. Antes de tocarlle, faría calquer cousa. Non deixe de avisarme si campea. Por aquí. Ai, Pilar. Sempre estás na mesma. E logo que hai facer? Ben sabes que che quero ben, ou non o sabes? Pois non se che nota. Só o ves cando hai algo que lamber. Non, muller, é que sinto vergoña de que me vexan os amos cando non teño ren que rascar aquí. Non sabía eu que tiñas vergoña. Por outra banda, é que teño moito traballo. E aínda por riba andan os civiles tras de min como se eu fora un ladrón. Se te deixases de parvadas e buscases un chollo Anda, decente, non non andarían na tua ven pero aquí, quieto. Pilar, ven aquí, Quieto. quieto.
Quieto, quieto. Quieto, quieto. muller. Ai, ai, fasme cósica. Pilara! Pilara! Pilara, vai ta cas do Aniceto que che dé media libra de azucre. Que non te corresto que se yo pagarás outro día. Vou asiña, señora. Bos días, Fuco. Bos días, señora. Ai, ai. Nada. Nada.
Jesús, ti quen és? E que queres? Eu son a ánima de Fiz Cotovelo de Cecebre que vai penando por istes camiños. Daquela, queres unhas misas? Sempre veñen ben, pero se estou así é porque de vivo fixen a promesa de ir a San Andrés de Teixido e non a cumprín. Agora preciso que un cristián vai en peregrinación no meu sitio levando unha vela tan alta como a min. Pois, eu ben iría, pero a verdade non creo que me deixaran chegar moi lonxe. Ai de min. Rezarei por ti. Agradezco a boa fe, pero ti que fas aquí a esta hora? E que hai facer? Ti non sentiche falar nunca do famoso bandoleiro Fendetestas a causa de que ti andas noutras cousas. Pois si, se son eu, e isto é o meu lugar de traballo. Pásalo ben. É peor arar, Cotobeliño, dígocho eu, é peor arar. O mau é que non pode ser de aquí a percurar tabaco, pero se houbera tabaco na fraga, non me cambeaba ni polo mestre de escola, a bo fe. Mañán vai chover. As nubes van camiñando moi volandeiras cara ao sur e iso é que vai chover. Pois a min fódeme ben. Cando chove por aquí non pasa nin Dios. A non ser algún tratante que veña de Castela e o colla auga no camiño. E ti que estás nesto, a como foron os cuxos na derradeira feira de Cambre? Pois, non o sei. Eu só lles pregunto polos cartos que levan. Alto me caso en Soria, a bolsa ou a vida? Ah, esti, Fuco. Ei, aquí a bolsa ou a vida? Bos días, Malvís. Bos días, veñan os cartos. Pero, e ti que faz por aquí? E logo, non o ve? Estou facendo de ladrón. Ah, xa eu vira que andaba por aquí un tal Fendetestas. Pero, quen iba a pensar que eras ti? Tamén a vostede chamanlle barriga dunto, ou sei que non o sabe. Pero... Veñan eses cartos, e se non nos quere dar polas boas saco pistolón. Pero, Fuquiño, sei que xa non me conoces. Ti e máis eu somos amigos. Mire, señor Freire, no negocio non hai amigos. Daquela estaba cho ben o conto. Eu sempre fui un cumpridor. Ou non se acorda cando lle traballaba de xornaleiro? Traballaba formal ou non? Pois sigo yo mesmo. Agora son ladrón e máis quecho que viola. Veñan eses cartos. Cartos? Non se pode decir que leve cartos. Teño aquí un diñeiro, pero como voulle pagar ao carpinteiro de Horto un carro novo que me fixo, xa non son meus, sino un dil. E ti ben sabes que é un prove. Canto leva? Levo 40 pesos, agora que xa che dixen. Pois veñan. Non quero dicirche que che van coller as soberbias, pero eso é cousa túa. Ben podería roubar aos Topazo, os tratantes da Castela. Seríache menos pecado. Pero, xa que a tomaches comigo, vaite modiño, home, que eu tamén son cristián. Toma, douche 2 pesos. Todo. Está ben. Aí tes 5 pesos e non se fale máis. Boteos todos aí, señor Freire, me caso en Soria. Home, non te poñas así. Eu xa non pido que non me roubes, pero somos amigos. Pois róubame como amigo. Daquela que... Tesme que facer unha rebaixa. Non poido, señor Freire. Dígolle como o sinto, non poido. Queres 10 pesiños? Para que non se fale máis, voulle deixar 20 pesetas. Ningún real máis. Dasa 8, dasa 9 e 20.
ou esti? E se agora voltase con algúns da parroquia? Penseo ben, señor Freire. Si me collen algún día e de sair, bastante bo fun. Estes cartos son meus e a mí non me rouba nin Dios. Está ben, home, non te poñas así. Eche como si dera pras ánimas. Este Roque Freire é alguén na parroquia. Non está de máis facerlle un favor para yo recordar nun momento de apuro. Porque hoxe vaime ben. Pero mañán nunca se sabe. Seca, non atopache ninguén. Que querías San Andrés de Teixido? E como queres que o atope? En canto me botan o ollo, lispan como unha centella, como se viran o demo. E por riba, paso noites enteiras sin ver a ninguén como a non sexas ti. Eso mesmo me pasa a min. Non vexo a ninguén. A iso non é nada bo para o meu traballo. Escorrentache hasta a Guardia Civil. Eres a miña ruína, Cotobeliño. Por que non te vas? Para onde ir? O que te sinta aínda a pensar que estou onde non debo. Isto é miña terra. Por que non vas a un pariente? Non nos levamos. Pero, home, Cotobeliño, podendo ir a todos lados, como vas ti, podendo coñecer a capital, ou ir a Santiago, ou Madrid, onde hai tanto que ver. Góstame estar no Rueiro, eu non me vou fende testas. Así Dios me salve se non é a Santa Compaña. E vai para a aldea. Non, vai cara ao mar. É certo que non hai barreiras para ela. Certo. Poderá dar a volta á terra. Entón, como non vai poder? Pois se eses van cara ao mar, onde chegarán non é a outro sitio que as Américas. Agora é a Zafra en Cuba boa ocasión para ver aquelo. Xa me gostaría a min velo. Se poidera ir e por riba sin pagar o pasaxe... Si mal vis. Sobre todo velo, Cotobeliño, haber estado alá... Porque mira, ir a San Andrés de Teixido, hai moita xente que non foi e non sinte vergoña. Pero ser da terra e non coñecer a América, Cotobelo. Xa. Tes razón. O non poder contar nunca, cando eu estiven en Cienfuegos... Mira, aí tes unhos compañeros teus que van para alá. Que iba a dicirche se tenises eles? Vai te vai. Quietos todos, me caso en Soria.
Que é o que pasa? És ti, Fuco. Ben se ve que che manda a mesma providencia. A vaca vai parir. Don Hilario foi misar a Bribes e nós non sabemos que facer. Xa dábamos por feito que se iba a perder o cuxo. Nunca choveu que non escampara. E esta casa é de probes. Xa. Deixa de bordelerias e ponde a ferver un pote con agua. Xa vou. E ti ven pra co. Quietiña, Toura. Va, Touriña, xo, que, va. Xa está a punto. Va, Touriña. Xa está a punto. To. Bien. Bota unha copa, home, que ven a ganaches. Toma este puro. Está boa, caña. Va. Está ben. Bueno, logo. Hasta logo. Deus te pague, Fuquiño. Adeus. Date preso, fende testa.